e as súas cruzadas tamén. Na última que lle quedaba para preguntar se había sitio para pasar a noite naceu o seu fillo. Despois de dar a luz, María volveu os pañales e deitou o travesero. Pero tamén un pouco asustado. Tanto María como Xosé estaban moi felices, pero tamén un pouco asustados, porque uns meses atrás, na casa de María, apareceu o seu anxo, que lle dixo que o fillo que iba a ter sería o fillo de Deus. Non teñades medo, traemos unha boa noticia. O Fillo de Deus acaba de nacer en Belén, o Mesías, o Salvador. Ide ata Belén e atoparede dormindo nun pesebre envolto en pañales, a carón dun boi e unha mula, e o seu nome é Jesús. De repente, moitos anxos apareceron no ceo e alababan a Deus cantando. Cando os anxos se retiraron, os pastores empezaron a falarse uns aos outros. Imos correndo a Belén para ver o niño Jesús e ofrecerlle algúns regalos. E todos botaron a correr para Belén para ver o Fillo de Deus. Como vedes, teñan prisa e viñeron máis.
Xesús no portón. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar o rei a Xesús no portón. Nunhas pallas deitadiño e en coiriño xa li está, sendo dono diste mundo e señor de canto hai. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar o rei a Xesús no portón. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar o rei a Xesús no portón. Como un sombreiro de palla, un galego a Belén foi, mentras adoraba o neno, comeulle o sombreiro moi. Vinde velo neno, que está despidiño, e acurrucadiño o pé dos seus pais. En mancano as pallas en que está deitado, e o noso pecado ai no manca máis. O meniño pequeniño entre unhas pallas se ve, como a nene tan pequeno ainda non se ten de pé. Ai que neno, ai que meniño, ai que ganiñas me dan, de comerlle a cara bicos de gordo e branco que está. Vinde velo neno, que está despidiño, e acurrucadiño o pé dos seus pais. En mancano as pallas en que está deitado, e o noso pecado ai no manca máis. San José e a Virxen Santa por baixo da manta, a Belén camiño, iban a manta por riba. San José camiña moito por baixo da manta, pero a Virxen non podía a manta por riba. Andemos, Señor, andemos por baixo da manta, que se nos acaba o día a manta por riba. Si este día se acabara por baixo da manta, outro Dios nos mandaría a manta por riba. E os señores desta casa por baixo da manta han nos dar unha alegría a manta por riba. E se non queren dar nada por baixo da manta, condanados e o día a manta por riba. Ya as gentes van juntos a buscar un camino branco que os leva a verdad. Eso sí, amor, en un Nadal ya van floreciendo os caminos da paz. Oh, bon Nadal, teña bon Nadal. Son xa no ceo campaniñas de cristal. Eu tamén cantarei chea de emoción. Soarán as campanas repetindo esta canción. E agora cantadevos. Sinto eu tamén no meu corazón campaniñas de cristal soando a ilusión. Relaxa a luz e o seu resplandor aluñará o camiño que nos leve o amor. Oh,
cristal, soando a ilusión. Relaxa a luz e o seu resplandor, aluña